Un edificio barroco cheo de obras contemporáneas é o que atoparemos estes días na Igrexa da Universidade que acolle dende hoxe a exposición cos traballos finalistas do programa Xuventude Crea nas áreas de artes plásticas e fotografía. O xurado tivo que escoller entre un cento de traballos de gran calidade. A verdade é que había moitas obras, se presentou moita máis xente do que pensábamos. Nos costou bastante traballo escoller as obras, digamos, as 15 mellores de todo o montón que había. A verdade é que nos acabamos de atopar cunha das que seleccionamos, que ten é menor de edad, ten 16, 17 anos, foi preseleccionada para, non gañou, nin quedou das primeiras, pero bueno, está aí, entre un montón de xente, cunha rapaciña tan xoven que xa este metida aquí, o sea, con nivel moi bo, moita xente, a verdade que sí, moi ben. Na disciplina de fotografía, o primeiro premio foi compartido entre Fátima Seijo e Aitor Víctor Fernández polas súas instantáneas Cristálida e Aniversario. Quería mostrar un pouco que non se ve normalmente dos cristales, todo o mundo se imagina unha ventana ou un espello. Entón son detalles macro de cristales como vidrieras, espellos e derivados. É unha especie de reflexión sobre unha soledade latente que se remite a tempos un pouco pasados polo tema das casas galegas, do ruralismo, a falta de comunicación ás parellas de antes. En fotografía, ante o volume e calidade dos traballos, os tres primeiros premios foron compartidos e mesmo houbo un galardón de honra especial. Me encanta a fotografía, o sea, sí que me gusta. Lo que pasa é que estoy aprendiendo de manera autodidacta, entonces, poco a poco, porque el material es caro, pero... Oye, mira, para lo que tengo, no está nada mal. O que a miña casa, a miñas raíces, un pouco as cousas que me emocionan, que os viaxes, os sitios nos que estiven, cousas relacionadas con obras de teatro, porque me dedico a iso, entón, un pouco relacionar todos os meus pilares de alguna maneira. En artes plásticas, o primeiro premio recaeu en Isabel Pazos, mentres que o segundo foi parar as más da escultora María del Mar Ramón. Utilizo muchísimo la cerámica, objetos cotidianos y demás por la vinculación que tienen con el hogar, con la artesanía y todas estas arts and crafts que a lo mejor han estado un poquito renegadas. Con estos materiales, sobre todo textil y cerámica, hablo de lo masculino y femenino y respectivamente con lo duro y lo blando. Lo masculino siempre ha sido como duro, fuerte, y lo femenino siempre ha sido como blando, etéreo. Entonces quería de alguna forma desmontar esto y que no fueran ni masculino ni femenino, que a lo mejor fueran dos personas. Son case 30 obras que estarán expostas na Igrexa da Universidade ata o 22 de decembro. A entrada é de balde.